Chegamos no Illa de Ons ao porto de Capetón. Vagamos toda a noite Malvado e máis eu, sen parar de beber, sen parar de berrar, cuns borrachos que vivían no bar. Levanta xa o risón, que ven por aí o patrón, co seu andar miudiña. Eu quero voltar, eu quero voltar, eu quero voltar a miña terra galega. Eu quero voltar. Xuntámonos cos Aquí comeza Bailando con Reis e Raíñas, un espazo no que imos viaxar pola historia do antigo reino de Galicia desde as súas raíces ata a súa desaparición. 13 séculos de viaxe con diferentes paradas ao longo dos 15 capítulos cos que xuntos nos imos mergullar nese momento no que ás veces atopamos la galaicofobia. Oye gallego, me encanta tu tierra, es todo tan verde. Oye gallego, me encantan el pulpo y los percebes. Oye gallego, sois todos muy majos, un poco cerrados, pero gareños. Oye gallego, me encanta tu idioma, es tan riquiño. Oye gallego, habláis como cantando, ¿no? Sois tan riquiños. Oye gallego, me encantan los temas, pero es una pena que estén en gallego. Oye gallego, mira que verde no hay nada igual, aunque es un poco putada el tiempo, ¿no? Con tanta lluvia no podría aguantar, quizás por eso sois menos abiertos, ¿no? Vuestro marisco me flipa y tal. Este verano estuve en Sanjenjo y la retranca esa como va, es como sarcasmo, no sé si lo entiendo. Oye gallego, me encantan las playas, las rías bajas. Oye gallego, me encantan las gaitas, las mariscadas. Oye gallego, traduce las letras que estás en España. Oye gallego, oye gallego. Oye gallego, vuestras mareas no las entiendo. Oye gallego, en castellano que no te entiendo. Oye gallego, se dice Sanjenjo, no lo comprendo. Oye gallego, ponte muiños, es un invento. Te lo digo yo que soy español. Te voy a dar un par de clases, el nacionalismo se lo invento. Eso de que soy diferentes de base, el castellano es lo mejor. Muchos más millones de hablantes, el gallego es puto peor. Un dialecto sin mucho chance. Ay, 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 canto teño que estar vivo. Ay, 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 para que no sitio donde vivo me dejen tranquilo. Ay, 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 Canto teño que estar vivo, ay, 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 para que no sitio donde vivo me dejen tranquilo. ay, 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 canto teño que estar vivo. Ay, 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 para que no sitio donde vivo me dejen tranquilo. Ay, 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 Canto teño que estar vivo. ay, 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 espabila gallego. A lingua galega pois tiña un momento álxido na Idade Media, sendo o idioma de monarcas e das altas clases nas cortes, pero pouco a pouco pois foi perdendo o seu esplendor a medida que o Reino de Galicia pois tamén perdeu un pouco o seu poder político. E diso pasamos pois a unha consideración pois que era de unha lingua de culto, non? A unha lingua pois podemos chamala incluso bárbara, non? Alexandre Pérez Vigo pois é licenciado e doutor en Humanidades na Universidade da Coruña, cunha tese na que fala do supremacismo e a xenofobia co idioma galego no pensamento castelán. Ose, está con nós en Bailando con Reis e Raíñas. Benvido, Alexandre. Hola, gracias. Bueno, pois na Idade Media pasamos dun momento do que se pasa a falar prácticamente só en galego en boa parte da península, e de escribir en galego, a empezar a poñer as bases non do que poderíamos chamar galaicofobia. Que sucedeu para ese troco e como foi o proceso? Vale, ben, digamos que para entender un pouquiño temos que irnos un pouquiño para atrás, non? E facer un pouco un contexto, non?
temos que pensar que no século XII, digamos que hai unha hexemonía, por así dicilo, política que está bastante determinada no Occidente, non? É dicir, digamos que hai centros de poder potentísimos, caso, por exemplo, de Compostela, non? E despois aparecerá, como dunha extensión de Galicia, aparecerá despois o Reino de Portugal, non? Digamos que nesa fachada, na fachada atlántica, pois sí que hai un momento de esplendor cultural. E iso vai directamente, está directamente ligado ao esplendor da lingua deses territorios, non? Que neste caso é o galego. Ainda que hoxe lle chamamos galego portugués, pero na época entendíase como galego, non? Que é o que pasa? Non así en Portugal, pero sí en Galicia, chega un momento no ano 1230 na que perdemos os últimos reis, é dicir, o último rei que tivemos aquí, que era Afonso VIII, morre. En principio, el deixa un testamento para que as súas fillas continúen con un estado independente galego-leonés, se quere, onde o galego é principalmente a lingua de prestixio, pero non vai pasar iso. Fernando, o rei Fernando de Castela, que era nese momento o monarca da Meseta, e despois, desde o Cantábrico ata Toledo, faise co trono galego, non? E desde ese punto de vista, Galicia deixa de ser, por así dicirlo, unha metrópole, un centro cultural, a estar, en certo modo, supeditado, non por completo, pero supeditado a Castela. E desde ese momento, digamos que a lingua dos reis, xa non entendo nós, reis, a lingua dos reis vai ser principalmente o castelán. Non é un momento, é dicir, non podemos entender que un momento, o que é un momento de declive directo, pero sí que é un desgaste. Temos que pensar, por exemplo, na lírica trovadoresca que se fai durante ese momento, pero é, en certo modo, unha inercia. É dicir, o galego pasa de ser a lingua dun estado poderoso a lingua dunha periferia. E aí é onde está, digamos, ese conflicto, non? E ademais isto verse perfectamente nas primeiras crónicas que hai redactadas en Castela, e despois por persoas moi próximas á monarquía castelá, non? Está Rodrigo Ximénez de Rada, Lucas Tudense. Aí xa se empeza a ver como hai un desgaste do que digamos, para eles era Galicia, non? Xa entendían como que era un sitio afastado, xentes que vivían nas montañas, unha idea un pouco negativa. Almerípico, un monxe francés do século XII, escribía a primeira guía do Camiño de Santiago, incluso hai quen di que fixo pois a primeira guía de viaxes de Europa, incluída no libro quinto do Códice Calistino, falaba da terra dos galegos moi ben, con certa afinidade incluso, pero faise cosa de algúns estereotipos que semellaba que empezábanse a instalar, non? De algúns presuizos que seguramente pois viñan condicionados por obras que ele estaba a ler. Ben, sí que é verdade, é dicir, Aymerítico pois ten esa guía que é impresionante, non? A mí encanta, penso que calquer persoa que a lea, de verdade que lle chamará a atención, non? El vai facendo unha descripción, como ben dís, de todos os povos que el visita, que el ve, non? O seu camiño, o seu paso ata chegar a Compostela, non? Fala dos vascos, fala da xente de Francia, lógicamente, da Aquitania, fala dos vascos, fala moi mal, todo hai que dicilo, pero fai sobre todo unhas referencias que son moi interesantes desde un punto de vista antropolóxico, etnográfico. Fala, por exemplo, de que os navarros e os vascos comparten un idioma que ele entende que é absolutamente bárbaro. Non é romance, non é permeable a él, e ele incluso apunta unha serie de termos que lle chaman a atención, non? Despois cruza e, digamos que se interna no que ele chama a terra dos españois, que para él, ademais digo claramente, ele dicía, a terra dos españois é Castela, e tamén a terra de Campos, non? E despois, pasado todo isto, chega, como ben dís, a terra dos galegos, non? Pasa o Bierzo e chega a terra dos galegos. E aí na terra dos galegos, el fala especialmente ben da terra dos galegos, di que é unha terra que se lle asemella moito a súa Francia natal, o cal era o máximo prácticamente que podía decir un autor desta orixe, non? E sí que, como ben dís, sí que se fai eco, digamos, de algún tipo de faladurías que ele entende, que ele escoitou por aí, non? E di, son, persoas, imagínate un pouco, son xente que está dispersa en povos, pero teñen riqueza, teñen moitos recursos, dicir, moito ouro, fala moi ben, e despois di, sí que é verdade que son, gustalle, por así dicirlo, gustalle moito os preitos, teñen fama, el di, teñen fama de que lle gustan moito os preitos, e de que tamén son iracundos, non? Que digamos que se enoxan con facilidade.
Eu diría que máis que ler, posiblemente, máis que ler estas referencias, eu casi diría que é moi posible que el fora escoitando o seu paso unha serie de estereotipos, non? Por exemplo, dos casteláns, dicía, son xentes malignas, moi malvadas. Seguramente estamos falando de que pois, foi a calquer sitio, ele escoitou iso, e dos galegos posiblemente tamén. Pero máis é unha cousa curiosa, porque o estereotipo que el transmite non ten absolutamente nada que ver co que vai pasar séculos despois. Séculos despois, os galegos non serán habitantes dunha terra rica, serán supostamente habitantes dunha terra pobre, non serán habitantes dunha terra verde, erizosa, non, serán de habitantes das montañas inhóspitas, non serán iracundos, serán lacaios. É dicir, que aí hai un cambio tamén que é moi interesante, desde logo. No século XIII, cando morre Alfonso VIII, poderíamos dicir que é cando empezan xa os menosprezos cara a Galicia. En certo modo, non comezan nese momento exacto, é dicir, iso lógicamente é un proceso, o proceso de conformación dos estereotipos, das imaxes de outros povos, tamén de persoas, digamos que é moi lento, pero así como é lento, digamos que tamén é moi persistente. Unha vez que se instala na mentalidade colectiva, cambiálo é tremendamente difícil. Dura incluso séculos. Pensemos, por exemplo, no caso das poblacións africanas. Se collemos, por exemplo, os textos latinos ou gregos, vemos que hai moitas cosas que perduraron, non? Entón, morre Afonso VIII, ano 1230, morre en Sarria, cando estaba facendo unha peregrinación precisamente a Compostela, e en principio, como xa decíamos antes, deixaba o reino, el, digamos que actuou moi ben para que o reino seguira sendo independente, non? Nese momento, seguramente non existía un estereotipo moi danoso, pero sí que existía rivalidade. E a rivalidade principal que el tiña, que dicir que o reino de Galicia tiña, era con unha potencia estranxeira que nese momento era Castela. Xa durante moito tempo houbera moitas guerras contra Castela precisamente nese avance que facían os dous cara ao sur. Digamos que nun último intento por chegar ás paces, Afonso VIII realmente casouse con unha princesa castelá, con Berenguela, non? Para intentar selar de alguna forma esa paz e cortar esas rivalidades, pero esas rivalidades continuaron. Nesas rivalidades políticas é onde aparecen estes estereotipos. Co tempo, esa rivalidade entre países, cando, digamos que un domina o outro, convírtese nunha especie como de menosprezo. Non sei se me expliquei moi ben. Sí. Bueno, se na primeira metade do século XV se observa pois un castelancentrismo lingüístico, pois derivado en boa medida pois dun castelancentrismo político, non? Amplamente desenvolvido durante o reinado de Alfonso X, entre 1252 e 1284, pois será na segunda metade desta mesma centuria cando en Castela se comece pois, a desprestixiar as linguas non occidentais, non? Coa fin de, bueno, pois de prestixiar a lingua castelá. Sen embargo, as castigas de Santa María son en galego. Por que esta contradicción, Alexandre? Ben, a mí é unha pregunta moi interesante. É dicir, no século XIII, tamén a comezos do XIV, o galego é a lingua de prestixio, por menos na lírica. Na lírica é unha lingua potente. Imaginemos, por exemplo, que sería pois, a día de hoxe o inglés, non? Non quero dicir, non quero comparar a mesma situación, non é a mesma, lógicamente. Mais, sí que é un idioma que, por exemplo, moita xente no Estado español, imaginemos en Europa, non tendo ese idioma como nativo, sí que utiliza, non? Porque se entende pois, que é máis dado ou permite pois, ter maior proxección. Afonso X, o coñecido como Afonso X, para nós poderíamos dicir que Afonso IX, se fóramos moi rigurosos no que a numeración real ou rexia, era sabio, como o seu propio alcumio di, era sabio, era unha persoa moi inteligente e sabía de primeira man que, aínda que el, digamos que el vivía en Castela e ali tiña o seu centro de poder, e realmente a Galicia, o reino de Galicia, nin o pisou, realmente, en todas as décadas que el reinou, el sabía e tiña moi claro que lle tocara vivir nunha época onde o galego era predominante.
aí sí que el, por moito que quixera, non podía ir contracorrente. Entón, lóxicamente, se ti querías facer unha obra prestixiosa, en este caso era moi prestixiosa, emanaba directamente dos poderes reais, dos poderes rexios, tiñas que facer na lingua de prestixio. Evidentemente, aí era o galego. Pero que pasa tamén? Tamén é verdade que Afonso X, aínda sabendo isto, porque tiña que acertalo, non lle quedaba outra, na prosa sí que ele intentou promover moito ademais o castelán. Que pasa? Ele era castelán, sentíase moi castelán, pero tamén sabía, coñecía o galego de primeira man porque tiña que saberlo. É dicir, unha persoa do seu rango social tiña que coñecer unha lingua como o galego, non? Entón, dai que, intentando promover o castelán, pero claro, hai momentos onde non podes, digamos, que te tens que adaptar un pouco ás circunstancias. El non puido facer non era casi impensable que el fixera as cantigas de Santa María en castelán, lóxicamente. O castelán ainda non tiña todo ese prestixio necesario como para que fora. Que pasa? El, cando escribe ou cando manda redactar unha serie de documentos, faino desde Castela. E, de feito, aí vese perfectamente, cando el se refire a Galicia ou a Asturias, di aqueles lugares de lejos. Porque eran territorios que el non pisara nunca. Nunca pisara, e máis. En Galicia cuestionábase moito a súa autoridade. Hai que pensar que Afonso X, ou noveno no noso caso, era fillo de Fernando de Castela. E Fernando de Castela fora o que usurpara o trono de Galicia. É dicir, que en Galicia seguramente había moita xente que consideraba a Afonso como fillo dun usurpador. E a súa monarquía, en certo modo, estaba moi cuestionada. E finalmente foi cuestionadísima, non? Tal e como acabou. Hai galaicofobia, pero hai tamén vasco ou navarrofobia ou catalanofobia por parte de Castela. E outra cosa, esta repulsa só chega contra Galicia de Castela ou tamén de outros reinos? Pois non sei, como Portugal, unha vez que xa Portugal converteuse en un reino que está separado de Galicia, ou, non sei, desde Aragón, mesmo desde Francia. Vale, a pregunta é moi boa. Tamén merecería unha resposta moi extensa, pero a ver, intentaremos un pouco pois reducila, non? Ben, vascofobia e navarrofobia, aínda desde logo. De feito, sábese perfectamente que no refraneiro castelán do século XVI había moitísimas referencias danosas cara aos vascos. Había unha, non recordo exactamente como era a fórmula, pero era unha cousa así como que a un vizcaíño, chamábaselle vizcaínos os vascos, non? Nada máis que nun barco debía haber un vizcaíño. Nun barco castelán. Porque para eles ter dous era insufrible, non? É dicir, era escoitar éuscaro e non aturalo, non? É dicir, hai unha serie de refráns que xa nos di perfectamente que hai unha serie de presuizos contra eles, non? Por qué? Por que pasa isto? Porque o que é distinto, o que é diferente, pois moitas veces é obxecto de burla, é obxecto de estigma, sobre todo cando non ten o poder. Entón, desde ese punto de vista, pesa un etnocentrismo moi grande. Pero isto pasa en todas as sociedades do mundo. Cando esas sociedades, que per se prácticamente podemos dicir que todos somos etnocentristas, é dicir, xulgamos as outras persoas en base a nosa propia posición, é dicir, os estereotipos son direccionais, por así dicirlo, cando nos atopamos nunhas circunstancias políticas, económicas superiores, tendemos a desenvolver ese supremacismo. E aí está o problema, non? Desenvolvendo ese supremacismo, o que facemos é tratar de inferiores aos outros. Entón, no caso vasco e navarro, aconteceu. Pero sí que é verdade que non é comparable co caso galego. Non é comparable. E despois, no caso aragonés ou catalán, é moi posterior, por unha razón. Porque Galicia pasa a estar dominada máis ou menos pola monarquía castelá desde ese ano 1230. Pero isto é moi teórico. Ata finais do século XV non é cando, por así dicirlo, se acaba de controlar o territorio galego. Ata finais do XV. Pero que pasa? Aragón, Cataluña, todo o que é a fachada mediterránea na Península Ibérica, compoñía, é dicir, digamos que conformaba a Coroa de Aragón, que era un estado independente.
É dicir, non era unha periferia de nada. Castela non estaba dominando aquilo, polo menos inicialmente. E, polo tanto, había un certo respeto. Un certo respeto de, carai, esta xente ten exército, ten o seu idioma, ou os seus idiomas, ten a súa cultura, pero ten un exército e ten un soberano. Nós perderemos todo iso. Entón, claro, digamos que pasamos a estar noutra liga, neste caso inferior, non? Por iso non é comparable. E despois tamén é moi interesante isto que me pregunta sobre se aparece en Castela, en Portugal. Ademais, é unha cuestión que a mí me interesou moitísimo, porque eu detecto desde comezos do século XVI e desde finais do XV unha certa aversión aos galegos en Portugal, tanto na literatura, no refraneiro non tanto. No refraneiro case é inexistente, pero sí na literatura, non? Pero non ten nada que ver co de Castela. É dicir, en Portugal aparecen referencias, pero en Castela vese claramente que é onde nace, é dicir, é onde se crea realmente esa galaicofobia, é precisamente en Castela. Que pasa despois? Sí, Castela exerce unha influencia moi grande en Portugal, tamén en Aragón. En Portugal tamén. Digamos que esas referencias negativas tamén chegan a Portugal. E Portugal, xa estando definitivamente separado de Galicia desde o século XV, cando houve o último intento, pois digamos que empeza a entender Galicia como unha parte de Castela, como quen di. Entón, sí, aí digamos que empeza a ir increchendo esa galaicofobia. De feito, Luís de Camões, no Lusíadas, do 1572, xa falaba dos sórdidos galegos, non? Chama moita atención, non? Que se instalara tamén esa galaicofobia, pero xa te digo, non ten nada que ver, o grau non ten nada que ver co que pasou en Castela, que foi o centro difusor. Que verde está todo, que mal señalizado. O café máis os chupitos, doume por invitado. Si queres picante, toma tabasco. Marisco barato, marisco barato. Marisco barato, marisco barato. Que verde está todo, que pena que esté queimado. A tristura e a pereza, doume por invitado. Si queres que cante, toma tabasco. Marisco barato, marisco barato. Marisco barato, marisco barato. Marisco barato, marisco barato. Marisco barato, marisco barato. A galaicofobia medra máis despois dos reis católicos, incluso. Como é que... Cal é o motivo, non? Unha vez sometido ao Reino de Galicia, por que seguen batendo nel? Está ben, é unha boa pregunta. Por exemplo, a día de hoxe poderíamos velo, infelizmente, coa guerra que está sucedendo, non? Vemos que, desde un lado e desde outro, se demoniza o inimigo, non? Todos nós queremos ser os bos da historia e entendemos que para nós ser os bos, os outros teñen que ser os malos, evidentemente, non? Entón, demonizamos o contrario sempre. Que pasa? Castela, ao finais do século XV, tiña un grave problema de dominio sobre Galicia. Galicia, o Reino de Galicia, non pagaba impostos, non digamos que non contribuía ás arcas reais como as arcas reais querían que contribuíse, porque Galicia non tiña representación.
Entón, entendían as cidades galegas que se non eran representadas, elas non tiñan por que contribuir. Era un problema importante. Despois, os señores feudais tampouco estaban dominados realmente pola monarquía castelá. É dicir, foi un momento moi convulso, non? Nese momento hai esa rivalidade política e militar tamén. Entón, hai, digamos, esa demonización do outro, non? Puido haber demonización dos casteláns en Galicia? Puido. Pero que pasa? Nós, sen ter unha monarquía, sen ter todo o aparato dun Estado, non tiñamos crónicas, non temos prácticamente documentos que regollaran todo iso, como si hai en Castela. En Castela hai crónicas, e hai algunhas crónicas que son durísimas contra os galegos, durísimas. De falar prácticamente como se fóramos destas salvaxes. Realmente moi duras, non? Seres maléficos, había unha palabra... sairame despois ver unha especie de herexes, non? Ben, pero que pasa? Unha vez que Galicia está sometida, dali a poucas décadas vai pasar algo que ten que ver co anterior, en parte, non? Pasa que hai unha serie de pragas, unha serie de pestes, digamos que o país, que políticamente estaba suxeito a Castela, as elites prácticamente eran foráneas, digamos que empeza a haber un momento de degradación económica, non? E esa degradación económica coincide con un momento, en certo modo, de aumento, é dicir, de mellora en Castela, das cidades castelás. E a monarquía, digamos que se vai radicar na meseta, precisamente en Madrid. É dicir, os Habsburgo, Filipe II de Habsburgo, decide poñer en Madrid, digamos, a corte de todos os seus territorios. Non territorios de España, porque eran moitísimo maiores, non? É dicir, non da Península Ibérica, senón, digamos que desde América ata Europa, non? E aí prodúcese un éxodo masivo de persoas, é dicir, de persoas que van desde do Reino de Galicia ata Madrid, a meseta. Por que? Porque coincide con ese momento tamén de pragas, todo isto. É dicir, que en poucas décadas os galegos pasan de ser uns inimigos públicos, en certo modo, por así dicirlo, e pasan a ser a escala máis baixa a nivel social das cidades castelás, especialmente de Madrid. E máis, na década dos 80, do século XVI, hai unha especie de proxecto para repoboar as alpuxarras de Granada. En Granada había moitas revoltas dos seus habitantes, e os seus habitantes, digamos que son dispersados. É unha especie de, case de xenocidio que se levou ali, non? E para repoboar, utilizáronse galegos. Moitos deses galegos foron reclutados e non chegaron nunca. Nunca chegaron ali. É dicir, hai datos de que en Toledo había centos de galegos enfermos, sen ningún tipo de axuda por parte do Estado que precisamente os quería levar. É dicir, os galegos convertense ou convertímonos nesas cidades nun estrato moi baixo. E aí, digamos que aparece outro estereotipo. Xa non é o do rival político que vive nos montes, que é un ladrón, é un salvaxe que quere acabar co dominio castelán. Non, pasa a ser un pobre. Un pobre ingenuo, un pobre imbécil, un pobre cobizoso. Cambia, o estereotipo cambia porque cambiaron as relacións, basicamente por iso, entre Castela e Galicia. Imos dar un pequeno salto cronolóxico, non? Falamos do século de ouro da literatura española, onde tamén aparecen os desprezos aos galegos, non? Quevedo tiña moitas referenzas, Luís de Góngora pois tamén zoupoulle a Galicia, incluso Cervantes incluiu na primeira versión do Quijote algún referente negativo contra os galegos, que finalmente tivo que retirar porque tiña como mecenas ao conde de Lemos, non? A que respondían estes ataques da literatura española? Ben, pois mira, durante moito tempo, cando se facían este tipo de investigacións sobre a galaicofobia, non chamándolle galaicofobia, chamábaselle de moitas formas, non? Algúnas delas eran leyenda negra, antigallega, leyenda el gallego zacio, é dicir, chamábase un pouco desta forma, non? Pero hai moitísima bibliografía, moitísimos autores que xa buscaron saber por que pasaba iso, non? E precisamente contra os galegos, non? Ben, pois,
a maior parte destes autores, claro, espantábanse lendo as obras do século de ouro, non? Do século XVII, non? Quevedo, Góngora, Lope, todos, non? Pero o certo é que moitas veces cargamos contra eles sen darnos conta de que isto xa ven de antes. É dicir, Quevedo, Góngora, Lope de Vega, etcétera, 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 nacen nunha sociedade castelá ou andaluza que xa é moi contrario aos galegos. Moi contrario. Por que? Básicamente por razóns de xenofobia. Os galegos son, de lonxe, o colectivo estranxeiro máis grande que hai en Castela. E iso, digamos que suscitaba certos medos. Ademais, quero dicir, a aparición da xenofobia precisamente moitas veces débese a iso, non? Cando hai un contacto coa xente de fora e os receptores entenden que os recursos son limitados e de que estes que veñen de fora pois queren quitarnos os recursos, non? Iso é case consubstancial ao ser humano, desgraciadamente, non? Entón, eles digamos que desde pequenos nacen nunha sociedade que é profundamente antigalega. Pero que pasa? Eles, lógicamente, eran persoas intelixentes e sabían que non todos os galegos eran pobres, que non todos os galegos eran uns lacaios, que non eran uns augadeiros. Sabían perfectamente que había nobres, que había eclesiásticos galegos e moi poderosos. Pero claro, eles, cando escriben para as masas non galegas precisamente, pero masas que eran, por así decirlo, persoas que falaban en castelán. Entón, digamos que os galegos tamén se convertían nunha especie de instrumento de risa, porque eles entendían perfectamente iso, non? É dicir, sabían que era o mundo social, a mentalidade, e eles utilizaron iso simplemente como instrumento dunha risa moi fácil, tamén hai que dicir, non? Pero non foron creadores de nada, non foron creadores disto. O que sí que podemos entender que tiveron un papel moi importante na consolidación dese estereotipo na literatura. E iso tamén foi terrible. O caso de Cervantes, por exemplo, o que diste, non? Sabemos que no 1605, nesa editio Princeps do Quixote, aparecían uns arrieros gallegos, non? Que ademais eran como un pouco salvaxes, porque acababan agredindo algo, violentos, non? Que aquela era a idea inicial dos galegos, non? E que cando lemos, pois dixemos, ben, eu son os teus mecenas, retira iso inmediatamente, e ademais a mí parece unha cousa moi importante, porque moitas veces se di que os nobres galegos saen de Galicia e xa se integran en Castela e que son pro-casteláns, e non é así. Calquer persoa que lea, por exemplo, o Conde de Gondomar ou que lea o Sétimo Conde de Lemos, saben que son persoas que eran conscientes de que estaban desterradas, de que as súas familias estaban desterradas, de que estaban, digamos, obedecendo ordes de outros, pero que eles sí que se sentían profundamente galegos. E, de feito, nada máis que hai que ler as súas cartas ou as súas obras, por exemplo, a do Bo Gallego, por exemplo. Para rematar, pensas que no falar coloquial segue pervivindo esta galecofobia que nos chegou durante tantos séculos? Absolutamente. E ademais que é unha cousa increíble, non? Porque les cousas de hai 400 anos que se replican a día de hoxe. Pasoume hai uns meses, eu estaba analizando así un pouquinho algunhas obras do 16 da imaxe de Galicia, nalgúns autores casteláns, non? E saltou o tema da Galicia profunda. E digamos que era exactamente a mesma historia, non? A mesma idea, o mesmo prexuizo de pensar que Galicia estaba, pois, iso, digamos, entre montañas, un sitio, pois, bretemoso, cheo de bosques, sen ningún tipo de oportunidades. E, claro, co tema da Galicia profunda, dixen isto, mantense perfectamente, non? Cando foi, por exemplo, o de Masterchef, que houve aí moita polémica, como ben recordarás, polo tema do acento, xa o padre Sarmiento, no século XVIII, dicía que por que, habendo tantos acentos ao longo de toda a Península Ibérica, como podía ser que o único acento que lles fixera tanta graza aos casteláns fora o galego? Que a ver a que viña aquí, non? E no refraneiro recollido por Gonzalo de Correas no ano 1627,
hai un momento, hai unha liña onde se di, digamos que hai un refrán en galego, e dice, imítese el habla gallega ou portuguesa. E despois di que eles en Castela utilizaban ese recurso de imitar a fala como un recurso burlesco. É dicir, que isto xa viña de moi atrás, non? Entón, a día de hoxe, eu creo que se suavizou moitísimo esa galecofobia, afortunadamente, moitísimo. Hai que darse conta que no século XIX houve asasinatos en Madrid de galegos. É dicir, pero ademais documentados por racismo, non? Entón, evidentemente que se suavizou moito, pero continúa a haber esa idea de mira que eres gallego, non? Eso tiño escoitado por aí. Ou, por exemplo, queda algo no prato, la vergüenza de gallego. Casi o peor é que o diga algún galego, porque que o diga un galego, home, deixa aí a vergoña do galego. Que precisamente era algo moi despectivo contra os galegos, porque os galegos tiñan, por así dicilo, o respeto de deixar algo no prato para que o anfitrión entendera pois, que quedaran completamente saciados. É dicir, era algo de educación. E foi, digamos que lle deron a volta para que fora algo denigrativo. Entón, está instalada, é vixente, moi suavizada afortunadamente, pero é vixente ainda a día de hoxe, e pode ir a menos, pero tamén pode ir a máis. É dicir, pode reactivarse, porque isto é o que pasa moitas veces con este tipo de sentimentos, non? Que moitas veces se reactivan. Pues muchísimas gracias, Alexandre, por esta conversa tan interesante, tan amena, que realmente pues, penso que pode servir de moito para aqueles que están a escoitala. Un placer que estiveses con nos aquí en Bailando con Reis e Raíñas. Pois así rematamos un novo capítulo de Bailando con Reis e Raíñas, no que hoxe nos mergullamos no nacemento da galaicofobia. Se queredes máis, xa sabedes, seguide atentos á nosa sintonía.